Gracias. Bueno, unha vez máis, o PP pretende que se aprobe instar a facer algo que xa está regulado, porque solicitan que a Xunta incremente progresivamente o acceso dos pacientes e das pacientes a súa historia clínica. Lei de Saúde de Galicia, Dereitos dos Pacientes, artigo 10º, Dereitos relacionados coa documentación sanitaria. Establecese que a e os pacientes teñen dereito a ceder os datos contidos na súa historia, os informes e resultados das exploracións que lle fueran efectuadas e que teñen dereito que lle sexan facilitadas copias deses informes e documentos, así como que se lle faciliten de xeito gratuito acreditacións do seu estado de saúde. Todo isto en cumprimento da Lei de Consentimento Informado e Historia Clínica dos Pacientes. Polo tanto, que nos están dicindo con esta iniciativa? Está dicindo o Partido Popular que o seu goberno está a incumplir a legislación en materia de acceso aos datos das historias clínicas e por iso teñen que traer isto aquí. Porque eso sería algo gravísimo. E si por lei temos dereito a acceder a todos os datos da nosa historia e a que se nos faciliten copias, por que traen vostedes aquí unha iniciativa que pide maior acceso a historia clínica? Non ten sentido ningún. Hai dúas hipóteses. Pode que o fagan polo de sempre, polo de sair nos medios de comunicación, ou pode que tamén o fagan para reforzar a privatización que vostedes están a cometer en todos os nosos datos privados. Xa llo dixen aquí algunha vez, nos nos opomos frontalmente a que os datos privados, as historias clínicas, as galegas e galegos estén en mans de empresas e multinacionais. A mí ninguén me consultou se eu daba o meu permiso ou o meu consentimento informado para cederlle a miña historia clínica a Indra. E iso é o que fixeron. Privatizaron vostedes a historia clínica ao traverso da súa informatización dándolle a Indra, empresa de armamento e tecnoloxía. Indra, que xa comentamos aquí unha vez, foi privatizada polo señor Aznar e o señor Rato cando era ministro, para aproveitarse despois da súa postura dende Bankia, esa que, por certo, salvamos con cartos públicos, para convertirse no seu maior accionista, a porta xiratoria, un caso máis, teñen vostedes moitos. Acabaron vostedes, ademais, con todas as empresas públicas que quedaban. Que quedaban menos, tamén é certo, porque xa foran privatizadas con anteriores gobernos. E Indra, xa yo dixen, unha vez aquí, que, por certo, un dos seus consolleros, Manuel Lamela, consolleiro de Sanidade da Comunidade de Madrid, experto na porta xiratoria, imputado por coexo prevaricación na privatización da sanidade pública madrileña. E Indra, que ten negocios coa sección informática do Corte Inglés, presente tamén en algúns negocios sanitarios, por agora, por sorte, fora de Galicia, e a consultora Pricewaterhouse, que asesorou, entre outras cousas, o goberno galego para a privatización do novo hospital de Vigo e donde traballa a filla da consellera Rocío Mosquera, outra experta en porta xiratoria. E Indra tamén, que agora está participada por Fidelity, que ademais un fondo de capital risco estranxeiro que en xaneiro deste ano, segundo a Comisión Nacional de Valores, se tiña feito un 10% de Indra. Polo tanto, señores do Partido Popular, eu non quero que a miña historia clínica, nin a historia clínica das galegas e galegos, estén máis de multinacionais e de fondos de capital risco. Non queremos que se comercie e existan holdings deste tipo que se lucren gracias aos nosos datos. A historia clínica debe ser tratada de maneira pública, como era antes. É moi sincero, só hai que ter os programas informáticos, pero a xestión pode ser única e debe ser única e exclusivamente pública. Non é moi complicado, non teñen que pensar demasiado. Nin aberta a estas empresas, nin a empresas da sanidade privada as que vostedes tamén lle van a dar acceso aos nosos datos sen o noso consentimento informado para obrigarnos a ser atendidas e atendidos os centros concertados, tal e como dispuseron na súa lei de garantías. Por lo tanto, presentamos unha emenda para que única e exclusivamente se paga dentro público. Acceso a historia, todo o que queiran, é que ademais é obrigatorio por lei, pero dentro público, señorías.